Lisardo, que tal? Hai que ver, Vaya dous que xuntaches aquí hoxe. Aquí tes o do Oi, Verres, pero gustoumo o do que chamou por teléfono do Ramón de fazer o entierro mentre un está vivo. Sí, Así sí. tamén ves quen che ven ao entierro, carai. Si tamén é... Hello. É un detallazo, un detallazo. Hombre. Vas á consulta? Vou á consulta que é un deste, non quero parar moito tempo que... Vamos contigo, 2 minutos de publicidade e estamos nela. 2 minutos e estamos na Bueno, consulta. moi ben, moi ben. Ah, entón non, ahora non. Pois vete ahora, pois vete ahora. Vou agora. Pois vete ahora, pois vete Vale, ahora. vou agora. Sí, dime que sí, que vamos. Bueno, pois vale, pois perfecto. Eu vou á consulta. Esperen un pouquiño, vamos despois, vamos despois. Bueno, Ramón, o Moncho, Girarei encantado. como a roda Vamos do a ver a muiño. consulta, vale. Ven pa aquí. Girarei nos teus brazos de muller. Xirarei, xirarei. Moi buena. Estás carallar. Doctor Bellino. Moi buenas, señor Sárdame, que tal? Bueno, Mandero. imos andando entre aí xa a roda. Bueno, por aí anda ben, home. Séntese aí, home, séntese aí. Ei. Séntese aí. E así que tal, home, como vai todo? Aí anda con periódico. Ando aquí mirando... Home, deixa-me a casa, fai o favor que así miro a ver o Euromillón a ver se me tocou, ó. Deixa, Eu home. dou, xou. Home, serello do xeu pase co Euromillón e sala esta mañá. Eu, se quer, deixo igual, Bueno, pero... carallo, xa para rachar. Hoxe non é viernes. Claro que é viernes, se non fora viernes non había lúa. Por logo, o Euromillón é o viernes tamén. Pero O mira- que estamos. Bueno, sí, home, sí, é viernes. dormindo. O sea, mire aí, fa o que queira. Hai que deixalo así. Hai que é así, deixalo, vale. vai. Alá, Ai. fa o que queira. Bueno, entonces sí, home. Bueno, Madre eu a mía, partir de agora xa non escoito máis nada, ó. xa non escoita máis nada. Non teña medo. Hello, taparon Hello. os oídos, ou? Miro que pon aquí. Condenan al juez Arzón Ay, sí. por las escuchas del caso Guti. Gürtel. Por digo eu, se condenan ao Arzón por escoitar, eu a partir de agora mesmo son xordo perdido. Bueno, bueno. Bueno, carallo. Pero vamos a ver, señor Lizarda, usted mezcla patacas con millo e así non é, amigo. Non ten nada que ver unha cousa ca outra, home. Estáse confundindo. Por non? Dios. Hai que deixar, Vil. E mira esta outra. É loco, Oh. home, que... Una jueza argentina casa a la novia con uno de los testigos. Ah, Miña nai querida, como está a xusticia, Dios mío. Oh, aquí emborrachámonos nas bodas, pero este xa debe emborracharse de víspera, carai. pero que díame, eso non pode ser certo. Usted non verá ben cos argazos, o sea, Deixo amigo. ben, Que bloque, va, pon. como vai poñer Mire ese aí, periódico? mire aí. Trae pa cá, A trae ver, pa cá, usted é máis listo que a min. Trae pa cá. Onde pon, a ver, onde Aí, pon? aí, que pon aí? A ver, una jueza de paz de la ciudad de Córdoba, 700 kilómetros al norte de Buenos Aires, casó por error a una novia con uno de los testigos al confundir los documentos de identidad. Mira, Manda pai. carajo tamén, Mire pa aí como está a xusticia. Pues manda carajo, É que non se lle pode ir de testigo a ninguén. Trae pa cá. Ai. Parlle de testigo ya acabas casado, aí mesmo. Méteste nun lío, Dios Bueno, mío, hai que ter carallo. cuidado, Está boa na valla. Pero bueno, vamos a ver, eso tamén, ese é un error. Fallo estímulos todos, pasa ya calquera, non é así Ai, tamén. sí, Claro. É un error. Ustedes, os médicos, tamén teñen fallos ás veces, teñen. Tamén, claro que timos fallos, Teño. todos somos humanos, señor Lizardo. O que pasa é que ustedes, cando se equivocan, hai que lle botar terro ao asunto, non é? Xa está o sacando o punta a todo tamén, é moito sacar o punto este. Eu saco-lle punta hasta as lápis. Sí, home, sí, xa vexo que lle saca punta. Ora, dije unha cousa. Aí dirá, Ora, o fulano ese que o casaron terá que dormir coa novia. Pois están casados. Terá que cumplir. Terá que- Eu que sei, eu non había que ir ali preguntar, eu que sei, Como señor está? Lizardo. Ai, Dios mío, como Xa está. non cousas miñas. Tivenlle un veciño, xa morreu de olo dos cans, era Diolo moi bo tiña rapaz. Aforrador, non había máis por onde ir. Bueno, Mire, se era aforrador, botou toda a vida dormindo cunha veciña para non gastar a muller, carai. Era un fenómeno. Pero, Dios. ise non era aforrador, ise era fino. Era. Iso que era fino, non aforrador. Non lle era parvo, pero voulle dicir unha cousa. Pues dígame, home, Os xa que está. tempos que corren hoxe en día, case é mellor dormir coa cuñada que dormir coa muller. E logo que ten que ver dormir ca cuñaca con muller. Ai, ten que ver, ten que... Sai onde escoido, en vez de ter fillos, ten sobrinhos. Cos fillos, cos tempos que corren, calquera hora mantén, carallo. Ben, mira, Entendo. aí dixo unha cousa con algo de xeito. A Oye. primeira cousa con xeito que dio xa. Home, claro. Oi, e este que ten... Cantos era? Cantos fillos tiña? 14, non? Teño 14, por eso Que yo ten digo... 14 para mantilos a chegar tamén ben, Claro, por eso yo digo eu... Home, claro, pero... Bueno, pero digo unha cousa, vamos a ver, usted que ven ao médico, que non lle dai nada, ou... Como é o choio? Pois hoxe esta non me doi nada. Pero se non lle dai nada que ven aquí. Estaba aburrido ali na casa e dixen eu, vou ir un pouco hasta andar a consulta do doutor Bellino. De paso xa vexo ali o luar. Porque claro. vou dicir unha cousa. O luar desde a súa consulta véselle moi ben, Sí. Míramo parece que é en alta definición, carallo. No, Sí. pasa que aquí é en 3D, ao mellor usted como xa ven cargafas esas de 3D, por eso ve tan ben, Eu claro. non sei se é en 3D ou en Sí, sí, 4D, sí. pero na miña casa non se ve igual, Eu non sei se cadra é a culpa do meu aparato tamén. De que se o aparato, de que se o aparato. Do televisor, cara. Non sei, estou preguntando. Que aparato vai ser? Eu pregunto, non digo nada, pero bueno.
Bueno, pois, Aí andamos logo. irei arrancando logo, que agora xa botei aquí un pouquiño e marcho, senón o halloso cabreas que digo, botámonos moito Se non tempo. lle dai nada logo como vexe. Bueno, por favor, a conta entonces. A conta. Me a conta. A conta de que, ó? Se A non me conta. consultou de nada, que conta me vai facer? Vamos a ver, non o consultei porque usted non quixo. O meu tempo vale lle cartos. Usted que pensa que é como te a consulta para divertirme ou? Bueno, E carai. aparte outra cousa lle vou dicir, hoxe cobro tarifa de psicólogo porque estuve escoitando. E esa tarifa é o doble, cuidado. Non... Bueno, carallo, bueno, tarifa, e tamén nos coitei o hostia, logo para que están as orellas, ó. Que ten que ver unha cousa? E aparte outra cousa, e o periódico, que usted pensa que o periódico a min como regalan? Ai, señor no, Lizardo? pero o periódico tome que eu non yo levo, que na casa xa teño trapalladas da bondo. Home, claro, ahora xa o leo, ahora non o leva, pero amanhã vou no comprar ao kiosco, e a min cobran, Usted pensa que todo é llano. Pero usted é un cara de cona. Non sei, a mí se... Eu vou ali ao bar da Solaina e leo o periódico todos os días e nunca me cobraron, carallo. Home, bueno, pero por favor, home, señor Lizardo, non diga tonterías, home. Bueno. Vamos a ver, un bar é un bar, vais a tomar un café e ler un periódico. Usted é unha consulta. E aquí non se ve a ler o periódico. Así que, mire, o periódico son 8 euros de periódico. Máis 18 de consulta. Máis 14 de Espera aí que me chaman por teléfono. teléfono. Espera aí. Comprou un móvil. Non é ricioso, comprou un iPhone 4. Fica lá. A revirgen que pataca mata a calquera. Sí. Sí. Sí, dime, generosa. É a muller. No. No, muller, estou aquí na consulta onde ao médico, muller. Está na línea. No, non estou na taberna, coño, non. Estou onde ao médico, muller. Dije algo aí. ¿Qué género? Sí, hola, generosa. Tranquila, generosa. Sí, está aquí, dame. Sí, vale, veña. Como se pon, Dios mío. Sí, muller. No, non estamos os dous na taberna, No, coño, que estou está na na taberna. consulta onde el, muller. Estamos no médico. Non te poñas así. Sí, meu amor. Xa está a cena. Vou agora mesmo xa a miña ruliña, muller. Non te poñas así pola virgen, muller, que xa vou, home. Estamos na consulta, dígale usted, poñase aí. ¿Qué quiere que lle diga eu? Estamos na Que lle digo eu? consulta. Que se cabría que Sí, generosa, sí. Fále aí. Sí, no son galloso, no. O Lizardo. No, Lizardo, veñame pagar a